E hasta ahora temos que vestirnos de festa porque levan en Castelo dende a pasada fin de semana e estarán así ata o domingo con festas. O Castelo conta esa volta, esa revolución das festas que, como saben, pois se celebran en agosto con esa romería do San Ramón e que pois en Castelo souberon darlle a volta. É un dos máximos culpables de que se cumplan 10 anos dun referente das festas moi fora xa de Galicia a nivel nacional e mesmo internacional, con toda a zona que ten. O Castelo conta é un veciño ilustre da vila de Castelo. Xosé Antón Torriñán, que tal? Moi bo día, ou boa tarde xa. Ou boa tarde. Para min bo día que ainda non comimos. Estamos aquí esperando a punto xa de probar os petiscos estes que nos traen Lidia e Xosé do Cebe de Ourense e tamén Damián do Decántate. Estamos aquí deseosos xa, salivando, pero por eso, así que por nós ainda é bons días, sin problema. Cúmplense este ano, José, 10 anos, 10 edicións do Castelo Conta. Pensabades cando se vos ocurriu pois darlles a volta, non, ás festas de sempre, que chegaríades ao evento que hoxe? Eu creo que non, eu creo que fomos facendo según nos apetecía, digamos, íbamos vendo cousas que nos gustaba facer, que nos gustaba poder disfrutar na nosa aldea, e foi medrando pouco a pouco. Eu creo que ninguén pensaba, porque xa que naceu sendo como máis ou menos unha casualidade dunha noite de monólogos para recaudar diñeiro, porque non chegaba ben o diñeiro das festas do ano anterior. Entón empezou sendo así unha cousa que, un pouco por urxencia e sen preparar, digamos, sin pensar. Pois iso foi medrando, fomos intentando propoñendo variar un pouco o que se facía sempre das verbenas, das orquestas e de todo eso, que parece xa tiñámoslo Santiago, tamén xa temos festa de verbenas en xullo, e pouco a pouco, mirade a donde foi dar 10 anos xa. Pois 10 anos, xa que, por certo, aparte de conmemorarse pois todos estes días, todo o mundo sabe que se cumplen 10 anos do Castelo Conta. Mañá haberá esa gala dos 10 anos no que haberá moitas lembranzas, non? Pois sí, sobre todo o que ten que haber é moita diversión, moita comedia, moito pasalo ben, e seguramente tamén algunha lembranza ben emotiva, para votar de menos e para recordar tamén os que deberían estar aquí, que non están, ou que sí que están dende lá arriba disfrutando do Castelo Conta. Como toda boa gala, quero dicir, ten que ser unha gala elegante, choqueira tamén, queremos que sea un pouco choqueira, gustaríamos que a xente vestida para a ocasión, como se tuvera que ir aos Goya ou aos Oscars de Hollywood ou aos Mestre Mateo, que veñan guapos e guapas, quero dicir, non guapos e guapas de perfectos, senón máis ben choqueiramente guapos, ok? O que decías ti, habrá un pouco de todo, habrá recorda, habrá música, habrá risas, habrá monólogos, habrá actuacións espectaculares e estelares musicais. Temos unha chea de cousas e, por suposto, premios para veciños e veciñas que levan facendo posible isto pois todos estes anos. Esa receptividade da xente de Castelo que fixo tamén, eu penso que está un poquinho tamén na clave debaixo do éxito desta reformulación, porque aí se apuntan a todo, non? Pois é verdade que temos a sorte, eu teño a sorte de vivir nun lugar onde todo o mundo bota unha man, todo o mundo está todo o día dicindo, e por que non montamos, e por que non facemos, e logo non estaría ben, non sei que, pois veña, vamos todos, e dilo, e aparecen 80, 100, 120, sabes, somos un pobo que de verdad que sí que está, que é festeiro, e a nivel organizativo é unha maravilla, se non sería imposible de conseguir o que se fai no Castelo Conta, e o que se fai tamén durante o ano en outras actividades, como as que fai Castelo de Porta, a Travesía do Xalo, a Nocturna, todas estas cousas, porque é verdad que temos o privilexio de ter os veciños e as veciñas que son a hostia. Unha boa definición, evidentemente, para unha festa e para unha veciñanza que sabe divertirse. Levades dende o venres xa divertíndovos moito. Como é a cousa? Como calificas a acollida de todas as actividades, os centos de actividades que hai, non? Podelo escoitar na miña voz, máis ou menos, que xa vai a cousa un pouco cascada. Xa os van notando os días, pero a verdad que moi contentos, moi alegres, está todo saindo perfecto.
imos esperar que hoxe a ver a tarde dan un pouquiño de chuvia, pero ainda por un lado estamos felices porque fai moita falta que chova, fai moita falta con todo o que está acontecendo cos lumes e todo eso, entón nós ainda que nos teñamos que mollar un pouquiño, home, que non sea moito tempo, para que nos deixe facer algo de festa, pero, quero dicirche, está indo fantástico. O primeiro fin de aí no Xalo foi maravilloso, bonitísimo, todo o que aconteceu aí arriba, con Carlos Núñez, con Sescas, Sanchubeiras, foi, bueno, espectacular. E agora o que estamos facendo, como a todos os anos, así polas aldeas, de verdade que tamén está indo moi ben. Entón é que non che podo decir moi ben, e agora empezan as probas de son. Que recomenda Touriñán para o que queda? Supoño que un pouco de todo, pero bueno, así o máis destacable, ou aquelas actividades nas que, iba a decir, aínda queden entradas, prácticamente ninguna, claro. Alguna entrada debe haber ainda para a gala, dixeron unha hora, non sei moi ben como se poden conseguir ou tal, pero para Somos Criminais debe haber alguna entrada tamén. Creo que o que está máis complicado é para os monólogos. Pero por outro, mellor, se te moves ben, se ves por aquí por Castelo, non sei como vai por aí pola internet, na taquilla, se ainda queda alguna. É verdad que non estou ao tanto, pero seguramente, movéndose un pouco, ainda quen queira ainda é capaz de atopar unhas entradas. Aparte de a Gala dos 10 anos, de Somos Criminais, o punto final, que pues, tanto o xoves como o venres, a mí dame a impresión de que o día grande da festa é o sábado, pero o día especial pode ser o domingo, é dicir, quedan 4 días moi intensos. Que lles dirías á xente que aínda non pasou estes días por Castelo? Pois que veñan, que só quedan 4 días, como diste, que veñan, que só quedan 4 días, estamos aí máis ou menos na metade, e que o van pasar ben, que van disfrutar, que se teñen ganas tamén de facer unha festa, de vivir unha festa un pouco distinto ao habitual, digamos, nas parroquias dos arredores, pois que se acheguen, que vexan, que non sei, e se non lles apetece, pois que non veñan tampouco, que tamén somos bastantes, pero sempre a xente é ben vida. Así que cada un que faga o que lle dé a gana, eu convido a que veñen, e se lles apetece, pois nada, disfrutaremos todos xuntos. Vamos ao principio de, bueno, que isto, como di outro, o fai Touri e todos os que están en a organización deste Castelo Conta, moitos están de vacacións, Touriñán está de vacacións, pero que dicía eu, daba moito chollo a festa, pero é algo que se fai con gusto, e iso se nota polo éxito das actividades. Logo das vacacións e logo do Castelo Conta, que proxectos hai na axenda? Pois seguiremos, quero dicir, rearrancamos ou arrancamos a segunda volta de Somos Criminais e punto final, que é o terceiro dos espectáculos de Somos Criminais que fago con Carlos Blanco. Digamos que aquí é como a preestrea desa segunda volta. Despois xa arrancamos a mediados de setembro en Compostela, e imos estar pois nos cuantos lugares que non estivemos na primeira volta, e imos repetir en algún outro que ainda que xa estivemos, pois quedou xente sin poder velo, entón imos repetir con eso, e despois de cando remate Somos Criminais tamén lle deremos unha segunda volta a cuarentena con David Perdomo, tamén por teatros que nos quedaron tamén sin tocar, e non me vou aburrir hasta o final de ano. Teño chollo abondo, sí. Bueno, chollo, evidentemente, sí que tes, teñen chollo estes días, os veciños e a xente que vai ao Castelo Conta, porque vai haber moitísimas cousas para atender. Para rematar, como se pode mellorar isto? Porque imagino que estades dando xa a cabeza a organización para a tempada que ven, que se cumplirán 11 anos, se todo vai ben, non? Sí, non sei se pode mellorar, eu creo que mellorar non se pode se fazer distinto, nada máis, porque mellor, caixe diría, ainda que parece así unha cousa un pouco de chulería, pero non é, porque é unha cousa de moito orgullo e do ben que sai todo. Pode haber fallos, pode haber cousas, pero mellor é imposible. Entón, o que se pode facer é un pouco distinto. Intentaremos, se chegamos aos 11 anos vivos, pois intentaremos variar cousas, facer outras cousas. O que nos gustaría tamén, e o que estamos falando estes días, é que estaría moi ben, como esta palabra que está tan de moda hoxe en día, de desestacionalizar, intentar facer actividades na aldea pois ao longo do ano, que non sexa todo concentrado así nunha semana, e que podamos disfrutar un pouco máis ao longo do ano deste tipo de cousas. Sería o que nos gustaría cara onde
debería ir o Castelo Conta, poder facer cousiñas pois durante todo o verán, algunha cousa en outono, un inverno, e que fora un festival, digamos, anual, pero porque é ao longo do ano. Non de un ano inteiro de festa, que tamén nos gustaría, e creo que somos capaces, pero bueno. Ata que o corpo aguante, mentres aguante o corpo, por que non, non? Pois a Xosé Antonio Touriñán, un dos culpables ademais, confesos, de este Castelo Conta e do éxito con estas 10 edicións que este ano se cumplen e que sexan moitas máis. Moitas grazas, noraboa polo éxito e que siga. Moitas grazas a vos e espero verte por aquí, Fran. Vale? A ver se me dá tempo. Unha aperta. Chao. Chao.